A presenza de toxina pospón o inicio da campaña marisqueira de Noia. As mostraxes realizadas por a confraría para coñecer a cantidade de marisco confirman que hai bo berberecho e bastante ameixa. Estaba previsto que os mariscadores de Noia inauguraran unha nova campaña extractiva o vindeiro luns. Sen embargo, estas intencións acaban de verse pospostas, xa que a presenza de toxina na ría de Muros Noia impide que se poida mariscar. Si, o luns levou Intermar unha mostra da zona 2 e da zona 3, e, bueno, dou moi alto, dou sobre 300 na zona 2 e sobre 150 na zona 3. E, bueno, está moi alta, xa somos moi cautos, eu xa dixen, a toxina con este tempo, 2 meses, 3 meses, que hubo moitas calores, altas temperaturas, bueno, ten que haber un vendaval con chuvias ou nordestes fuertes para que un pouquiño desaloje a toxina, porque hai moito fitoplancton xa moi maduro. Se non cambia o tempo, Cruz sinala que haberá toxina máis tempo do agardado. Polo de agora non teñen unha data sinalada de posible apertura, dependendo das análises das augas. Si, mentres non baixe a toxina non podemos ir a mariscar, porque non é apto para o consumo. E, bueno, todos os polígonos desta ría, de outras rías están cerrados, de Mexillón e de todo. Está moi forte a toxina e, bueno, estuvo subindo estes días, xa subirá aí atrás un pouco. E, bueno, cando pase, pois abrimos, se non, pois temos que aguardar. Se veñen chuvias fuertes e vendavales ou nordestes fuertes. É o mellor que para que desapareça a toxina. Este atraso na apertura da campaña marisqueira afectará economicamente a confraría nollesa, aínda que contan coa baza de manter todo abril aberto para compensar este peche. Si ten que dar dous negativos, mandamos hoxe a Intermar, que a pediron, e o venres, máis seguro que tamén a mandemos, tamén no laboratorio novo que temos agora a cofradía tamén están facendo analíticas, e, bueno, de 2 en 2 días vamos ir facendo analíticas, pero teñen que dar 2 negativos para abrir os bancos marisqueiros, o cal, a ver. Para que se poida abrir a campaña, os niveis de toxina terían que ser inferiores a 110. Os traballadores da confraría xa estiveron facendo mostraxes nos bancos que deron resultados positivos en canto a cantidade de ameixa e berberecho. Ben, hai produto, hai bastante berberecho, similar ao ano pasado, babosa hai moito a máis, hai algunha que dá a talla, outras non, pero, bueno, iso xa o mariscador e a mariscadora ten que seleccionar, e xapónica tamén hai bastante. Bueno, o recurso hai bastante, pero eu sempre digo que para ter unha moi boa campaña, que temos o recurso para ter moi boa campaña, pero sempre cando nos respecta a toxina, as riadas, e cousas así, e os precios, senón, se tes o recurso e non tes bons precios, ou a toxina se dura moito, ou tes unhas riadas en decembro fuertes, pois vai un pouquiño ao traste a campaña. Que aboga por ser cautos e ver como evoluciona a situación. O berberecho e a súa calidade repártense segundo as zonas de extracción. Hai de primeira e segunda na Misela, despois é terceira no resto dos sitios aproximadamente, e a japónica é en boa talla, e a babosa, xa dixen antes, que hai a que dá a talla e hai que non 50-50. Tamén está pendiente mandar mostras ás conserveiras e compradores para que comproben a vianda e miren se é óptima para enlatar.